Fondí de 3 queixos galegos. San Simón da Costa, Arzúa Ulloa e queixo tetilla en pan galego con leite, chourizo e cervexa de artesanía alimentaria. Abrimos o pan galego, quitamos o miolo e reservamos. A tapa que retiramos tamén a partimos en triángulos e reservamos. Por outra banda, facemos un bexamel con manteiga e chourizo. Sumamos a cervexa de artesanía alimentaria e rematamos engadindo os 3 queixos, San Simón da Costa, Arzúa Ulloa e queixo tetilla. Vertemos todo dentro do pan galego e introduciremos no forno para gratinar, incluídos triángulos de pan, para que se tosten, e deste xeito poderemos dipear con eles posteriormente na fondue.